che gusta da túa diócesis? Pois gustanos moito que os monaguillos son nenos. Que as cancións son moi alegres. Gústanos o botafumeiro. E cando cantan as monxas. Que lle pedirías a túa diócesis? Gustaríanos que fixeran unha pequena igrexa para nenos, cun cura especializado en nenos, para que poidamos comprender mellor a Xesús e a súa Eucaristía. Tamén nos gustaría que a misa fora máis curta. Que se gustaría do seu arzobispo? Gustaríanos que nos axude a comprender mellor a Xesús. Que nos axude a ter fé en nos mesmos. E que nos axude a ser mellores persoas. Que anime a todo o mundo a participar na Eucaristía.